Boas tardes, boas noites ou bos días, depende de cando nos escoitedes. Isto é... Ave Pedrallo! Somos 7, somos galegos e somos, adolescentes, pero non calquera adolescentes, obsesionados con o Ramón María de Valle-Inclán. Non, o de hoxe é outro Ramón, don Ramón Otero Pedrallo. Non de Ourense, literato, político, sabio e moi posiblemente o único galego que soñaba en latín. Hoxe imos a falar da súa relación co latín, de por que lle flipaba tanto, de como vivía e, sobre todo, por que deberíamos fliparnos tamén co latín. Pero tranquilos, haberá risas, algunha que outra historia rara, crack e ata zombies romanos. Comezamos. E ollo, que ao final haberá unha sorpresa. Digamos que Otero vennos visitar dende alén do tempo, así que non marches, que isto vai ser épico. Vale, primeira pregunta. Por que Otero se enamorou do latín? A ver, a quen lle mola unha lingua morta? A ver, primeiro, o latín non está morto, está dormido, como os dragóns nos contos, pero Otero era deses que lle daba café ao dragón. Otero dende pequeno xa amaba os clásicos. Imaginade o lendo a Cicerón mentre os seus colegas xogaban a billarda. E non é coña, hai unha anécdota que conta que de cativo poñía de nomes latinos aos animais da aldea. O can chamado Canis Fidelis. E o gato, Gatos Maximus Rex. A ver, tamén tiña unha biblioteca enorme. Dicían que tiña máis libros que calcetins. E iso que levaba calcetins ata no verán. Fun a mirar cantos libros tiña e atentos, máis de 30.000. Se cada un pesase un kilo, facía máis forza que un castiñeiro centenario. Na Universidade de Madrid, Otero tiña fama de ser o máis listo da clase. Unha vez, o profesor de latín díxolle: Otero, vostede non traduce o latín, vostede resucítao. Latín, Di, Ventus, Cicerón, Brais. Nova serie, igual que en latín, a volta dos romanos falantes. Este verán, Cicerón está de volta, e ven con declinacións. Pero en serio, para Otero o latín era moito máis que unha lingua, era unha forma de entender o mundo. El vía o galego como unha lingua irmá do latín, como a dúas árbores con raíces comúns. Dicía que coñecer o latín axudaba a escribir mellor, pensar mellor e ata vivir mellor. É como a mirar as letras das cancións. Se sabes onde ven cada palabra, entendes moito máis do que parece. E se ler un arqueólogo das palabras, nos podemos ser exploradores do galego. Indiana Pedrallo e a gramática perdida. Divino. Se buscamos ben, igual atopamos un mapa do tesouro escrito en ablativo absoluto. Imos falar unha cousa, mini-quiz co público. Preparados? Pregunta número 1. Como se di eu son galego en latín? A. Ego son galicianos. B. Ego son galegos. C. Ego son galego top. Deixámosvos 10 segundos para que pensedes. Resposta correcta. A. Eu son galicianos. Se puxestes a C, sodes moi modernos, pero iso non vale un exame de latín. Pregunta número 2. Cal destas frases dixo Otero? A. O galego é unha flor latina. B. Sen latín non hai pensamento galego. C. Amicus meus, viño e pan quente. Tempo para pensar. E a resposta correcta é a do galego como flor latina. Precioso, non? E se dixestes a C, temos que dicilo. Esa frase merecería decirse, pero non era súa. Era máis ben de algunha buen romanista. E agora a estrela do programa. A nosa creación musical. Un trap en latín habitado Otero Pedrallo. Cogito ergo sum, naula Pedrallo pum, lingua galega e cultura mega, clásicos na rúa, galego flúa, ave Pedrallo, rei da letra, mentes outros fan dieta. Se isto non teño latín, nada o fai. Imaginade a Séneca no escenario de Luar. Eu vexo. E Otero de DJ dicindo, silencio min pista. Bueno, xa vedes, Otero era máis que un señor serio. Era un sabio, un apaixonado do galego e do latín, un crack. E nós estamos aquí para que non quede como un nome de rúa, senón como un modelo a seguir. Así que, se algún día vos preguntan se o latín vale para algo, Repostade con estilo. Vale para ser como Otero, ben. Atención, atención, chegou o momento prometido. Algo está pasando no estudio. Os micros están vibrando. Está caendo unha tormenta filolóxica? Ou unha invocación erudita? Non teremos activado por erro un ritual romano cun sample de Cicerón? eu non quero flipar, pero creo que é Otero. Otero! Salvete discipulir e discipular. Ven a min a voz do mento sabio, e tamén o Wiki da Real Academia Galega. Perdón, vostede é don Ramón Otero Pedrallo? Así é, miña filla. Aínda que agora, no máis aló, chamame simplemente mestre do latín suplementicio. Es que se me sabía o vídeo.
Non, teña que ser vostede. Que lle parece este podcast? Emocionoume. Vale entrar e que se fa vontade. As palabras son eternas, como o espírito do galego. E volvería ao mundo dos vivos. Só se promete de seguir estudando linguas mortas con ritmo e paixón. E facer máis episodios, non si? Exactamente. Que o galego e o latín vayan xuntos no TikTok da historia. Pois graciñas, don Ramón. Foi un placer etéreo. Ave mozos, ave mozos. Ave Pedrallo! E lembrade que en coñece o pasado escribe o futuro en pretérito pluscuamperfecto.